boas a todos, a máis a todas e a todes. Sede benvidos ao Faiado. Estamos aquí no noso seguinte episodio. Hoxe eu son Claudia Taboada, vou presentar e teño ao meu lado a Leila Fernández. Que tal, Claudia? Moi ben, ti que tal? Pois moi ben, a verdad, fai frío, pero sigo tendo ganas de fai vivir solecito, entonces claro. compensa, sabes? Polo menos non chove, que aquí en Santiago, verdad? Sí, xa un avance. Eso é un avance. Bueno, hoxe temos un invitado moi especial. Podes nos dicir quen é? Facemos expectación. Sí, como... Temos hoxe a César Rama, vale? Que é fotógrafo, modelo, bueno, hace de todo. E sobre todo seguro que o conocedes porque é creador de contido en TikTok, que nos enseña normalmente por os seus outfits e demás cosas. Lifestyle, ¿no? Así un pouco. É que non sabía se podía falar hasta ahora, entonces... Ti podes falar cando queiras, non te sintas agobiado nen nada. Que tal? Que estás facendo ahora mismo? Que nos estabas contando detrás das cámaras, que traballas así un pouco por todo, verdad? Sí, unha mocatriz. Yes, Más 360. Nada, estou traballando polas mañáns nunha agencia de comunicación. Bueno, despois tamén fago, pois empecé a pinchar fai pouco, estou aí empezando de DJ, fago tamén algúns cousas de modelo tal, e de foto, algo. Que é o que máis te gusta do que estás facendo ahora mismo? Por ahora, pinchar e modelar. A foto quedei un pouco estacona despois de sair da escola. Porque foi o que estudiaches como tal realmente, claro. ¿no? Sí, foi o que estudiei fotografía na Picasso. Vamos a falar moito. Sí, bueno, Non vamos a pois... decir nada. Sí, tendo este gran invitado especial, hoxe, pois se xa non o foche despillando cas pistas que puxamos por Insta e tamén con o noso gran invitado, imos falar de moda, de estilo propio, tamén imos falar un chisquiño da fast fashion, porque é algo que nos interesa, e así un poquichiño de todo. Pois, para empezar, saber máis ou menos como definirías o teu estilo personal, porque nós somos gran seguidoras do teu estilo, o sea, encántanos como vistes. Moitas gracias. Como definirías ti? Pois non te sabría decir, porque fago como unha mezcla un pouco de todo, e de collo como de diferentes estilos, cousas que igual non pegan entre sí, pero bueno, poñas igual. Pois sería un pouco o meu estilo, sería como unha mezcla, obviamente, pois algo pois, genderless, Yes, porque, we love como it. ten que ser. Sí. Pois non sei, un pouco atrevido a veces, quizás, sí. É que eu creo que máis a pregunta, máis que como definirías é, eres capaz de definilo? Porque Sí, eso. Isto é un tema bastante amplio, creo, de definirte nun estilo. Tío, hoxe igual me poño X Claro. cousa e mañá poño outra super distinta, Claro, ¿no? total, é que por eso digo o da mezcla, porque igual un día me apetece ir de cowboy, Yes. despois de muñeca interactiva intergaláctica, e outro de, pues, non sei, de Señor de Santiago, con boina, sabes? Sí. Pois claro, efectivamente. Entonces, pues, un pouco complicado. É que a verdad que además ahora co tema este dos aesthetics, no sé qué aesthetic tienes? Si eres Puta rockera de los años 70 o eres no sé qué. É verdad que mola máis como poñer cousas que che gustan e todo isto. Cales son as prendas que ti dirías que son imprescindibles no teu armario? Ahora mismo os pantalóns, bueno, as cousas de tiro baixo, porque a mí o Y2K pegoume fuerte, yes. pegoume fuerte, floutuzaos en acalado en mi interior, muchísimo. Pues sería eso, bueno, ahora mismo chaquetas super abrigadas, porque me muero de frío. Por gusto ou por necesidade? Por necesidade, non por gusto, porque senón Bueno, iría medio desnudo tamén todo son o día. estilosas. Claro, a que depende, trouxaches claro. hoxe, super chula. Trouxen porque veñan aquí, se non iría co plumífero negro de Pull&Bear de fai 5 anos. Que aí está. Porque claro, que se non podo sair da casa. Yeah. Pero bueno, tamén os tops, algo do que tiro moito eu, camisas tamén, un pouco así, plataformas, claro, non salgo sin plataformas hoxe. Non é plataformas xustamente, pero bueno, son as botas. Sí. Pero non me baixo dai, E como dirías ti que atopaches o teu estilo? Porque isto supoño que é un proceso, non? Evidentemente. Sempre está cambiando, non? Claro, se foi tamén moi ligado a cando salín do armario, entre comillas, porque xa me fun soltando máis a hora de vestir, fun... Pois non sei, vestindo máis un pouco que quixen, e despois tamén, agora últimamente, fun atopando en TikTok, a xente que sigo así, fun vendo un pouco que poñen, tal, fun me inspirando,
Pois collo un pouco de aí, de inspiración que vexo por aí, igual de desfiles ou así, obviamente levado a algo máis de a pie. Claro, non imos ir Non aí. podes levar unha cabeza de león aquí. Sí, iba a decir. O desfile de Schiaparelli, Guau. flipando. Miña mija, Cristina, oli, estaba escajallándose a la sola, o sea, estábamos a la jajajaja, eu que pasa? Ti biches a Kylie Jenner, non sei que lle pasa, Eu como, é arte, é arte. arte. Foi Ela, increíble, entendo, foi increíble. pero E Naomi. sí, é como, Bueno, Doja Cat. Doja Cat, é que iba a dicir eu, Doja Cat. Todos os días de Hostia. mi vida. amazing. Moi fuerte. Que además tuvo moitísimas críticas o desfile. Porque a xente dicía que non é verdad. Pero dicían que... bueno, como que estaba apelando á caza e tal, polo tema de ir cas cabezas e dos Pieles animales, e as todo. pieles e tal, que son falsas. O sea, Literalmente son é falsas. todo sintético. Exactamente, pero bueno, hubo bastante dramita por aí. Como sempre. Sí, Sí. Antes gustaríame falar un poquinho de que mencionaches que o teu estilo tamén foi como cambiando ou aumentando máis a túa non sei, o teu estilo personal cando saliches do armario. Pensas que tamén a forma na que vestimos a todo eso tamén é algo que nos define moito a nosa identidade? Eu creo que sí, o sea, a ver, tamén che digo, hai xente que igual a moda, pois pa ela non supón nada ou non, sabes, ou simplemente pon roupa porque ten que ir vestido, sabes, aí igual pois tampouco refleja moito o seu mundo interior e así, pero eu creo que a maioría da xente, sobre todo agora a xente nova tal, que está como a moda, estamos bombardeando por todos lados e pois facemos uso dela bastante para dicir moito pois, como nos sentimos ese día, quen somos, o rollo de que vamos, a que tribu urbana ou o que sea pertenecemos, sabes, de que rollo somos. E creo que sí, que te define bastante. Bueno, depende do día tamén, hai días que igual solo queres quedar na cama, pero tens que ir da casa, entonces pues mira, paso primeiro que atopas, pero Sí. Eu teño que dicilo que tamén é un pouco reflejar como te sintes, o sea, Sí. non quero estar aquí, quero ir estar na miña puta cama. Sí, literal. Eu creo que sí que a min, polo menos sí que se me marca porque a partir de bachillerato se poño leggings para ir a clase ou para facer algo, miñas amigas dime: Claudia, estás ben? estás bien? Pasouche algo, hoxe estás leggings postos, queres que falemos? Necesitas falar. Claro, é como... Eu sí que sinto como que me define. Non, ao mellor non teño un estilo super propio e tal, pero digo, pois este día poño unha falda e iso significa algo, non poño unha falda solo porque... Sí. Por poñela. E non sentides tamén como un pouco de presión a ir como sempre ben vestidos, tal, no, en plan, Sí. no momento que te empezas a vestir de X maneira, como máis, por así decirlo, a la moda, ¿no? É como que sientes esa presión de decir, vale, si un día de repente vou en leggings e sudadera, van a dicir, esta tía é unha impostora, sabes? Literal, Dios, pensaba que solo pensaba No. que era algo que necesitaba sacar de alguna forma, total. Pues desahógate si quieres, porque Sí, eu creo tía. que nos pasa a todo o mundo. Y lo que Pasa me no se habla. jodes. No, pero sí que me pasa totalmente, o sea, rollo que igual, por ejemplo, o meu caso, que son Leo, parece que só sei falar de min. No. Me encanta. No meu caso, como me fixen como conocidillo en TikTok pola moda, polo estilo e tal, sin estudiar nada de moda, ni nada, pois a veces como que sinto a presión en plan, se vou por aí feito unha merda, Sí. I am truly me, o sea, Exactamente. estou sendo eu, son un impostor e a xente vai ser que era o mito, non o sei. Sí. Pero un pouco eso, é un pouco unha caca, pero a ver, eu creo que pues, tampouco é así, o sea, son cosas que pensamos, pero a ver, Sí. tampouco non che vai apetecer todos os días montarte a pensar algo, sabes? Lógicamente. Ou por diferentes circunstancias non vas ir vestido así porque non... Claro. Pero bueno. Eu tamén penso que tamén está guai, pois, nos días que che apetece facelo, porque se seguido tens que estar pensando neso tamén é algo que acabache sacando a felicidade de Sí. vestirte ou de poñer, o que sei, de maquillarte dunha forma. Como se for un traballo. Claro, sí, é como, eu se me teño que maquillar todos os días, Que pereza. olvídate, porque sabes, dame Home, moitísima no, pereza, claro, total. entonces... E non vos pasa tamén o mítico de vale, vístome de tal maneira, no momento que te empezas a vestir así un pouco máis extravagante, tal, non sei que, é como que despois xa todos os looks que te vayas a poñer che parecen super básicos. Claro, parece que vas escalando. É como que tens que ir escalando, sabes?
O É como, tío, non é viable tampouco escalar todos os días, sabes? Hombre, no, porque un día vas a chegar ao instituto ou a onde sea co león aquí de Kylie Jenner, ¿sabes? Exactamente. A este paso Sí. y no es viable. Non procede. Que me encantaría, pero Sí, Hai ocasións. é verdade, e además tamén penso que moitas veces eso, o que acabas de decir ti, se vistes algo básico xa é como, non o pensache, xa está sendo non sei que, é como, tía, no, tamén, quiérete a ti mismo. claro, tamén é como, tía, hai que saber un poquinho de todo, Eu non? vou dicir unha cousa, depende, porque despois vemos fotos de Kendall Jenner, Hailey Bieber e la Bella Hadid que van con literalmente uns vaqueros. Pero esas non contan. Claro, Esas van non con uns contan. vaqueros e unha camiseta de tirantes e vaya lucazo llevan. A En ver, verdad tía. non é Lucazo, é só que están delgadas. Exactamente. Xa, dilo. En plan, no, tío, Sí. non é así. Pero bueno, en relación a que estabas dicindo ti antes, César, de que te fixeches, pois, digamos, famoso, conocido, tal, a través de TikTok, pois, enseñando os teus looks e tal, pois, quixemos facer tamén salimos á calle, ¿no? A ver que looks levaba a xente por aquí por Compostela. Qué fuerte, qué guai. Sí. Entonces, imos che poñer un vídeo, vamos a ver un vídeo, pois, enseñando os looks de algunhas personas. E logo nos das tu opinión. Okay. A ver que che parece. Podes nos dicir de onde é o teu outfit, de arriba a baixo? Claro, pois mira, estes pendientes son dunha tienda de Instagram random, despois a bufanda un regalo, a chaqueta de Asos, a sudadera de Vinted, pantalóns de Mango e nada, as Converse. Eu levo unha chaqueta de Camaleón Vintage, unha camiseta de Ortiga, que se la comprei a Ortiga, e uns leggings do Decathlon. E levo un xersei e unha chaqueta de Zara. Despois, os pantalóns creo que son do Bershka. Pero chulo deste outfit é a bolsa de Noah, que a fixo ela mesma e está pintada por ela e é chulísima. Vale, pues esta goma es de cuando iba a ballet. Las orejeras me las compré en Francia, no sé dónde. La riñonera me la regaló una amiga. Esto es de aquí, comercio local. Luego esto era un vestido de Shein, pero se me rompió y me lo corté. Esto de Bershka, Zara. Esto se lo encontró mi novio en el suelo por el Arenal. Esto es de mi madre. Los botines son de Vinted, pero son de Pool. El pantalón es de Primark. El abrigo era de mi madre y el top es de mi amiga Alba, pero creo que es de H&M. La bufanda esta es de Zara. La chaqueta esta es bastante vieja, una colección antigua de Pool que todavía sobrevive. Esto es de una tienda de aquí de Santiago, que es Flamingos. Esto de aquí, que es un pantalón Lacoste, es del Camaleón Vintage. Estas son las gafas del Tiger. Esto es del Zara, del Primark. Esto y esto es del Mercadillo del Lunes de Castellón. Chalecos del Zara, el jersey es de Puni Romo, este chaleco es vintage de mi madre, pantalones del mercado. Esta camiseta es de una chica de Castellón que se llama Sara Benito. Los pantalones de mi vecina. Una cosa, falta otra cosa. Estos pendientes son de aquí de Santiago, comercio local también. Qué guai. Amigos que máis me gustaron creo que foron o da chica que se topou o cinturón no Arenal. Yes, icónica. Esa, iba increíble. E tamén a que levaba un abrigo blanco de pelo, iba moi guapa tamén. Sí. Creo que foron os que máis. A miña favorita é a de a última, os pantalóns da veciña Sí, e literal, que escollido o a tendal. camiseta das de Aquí non hai quen viva. Ai, non me Marisa- fijei. Sí, tío. Eran Marisa Vicente e... Buah, non fijei. Acabas de olvidar o nombre da terceira. Eu non sei os nombres, non me canceledes. Vicenta... Tin, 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 Non é tin, Concha, tin, non? tin. Ou é Concha? Concha, sí, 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 sí. Nos dicen desde Dios. Pecera que se llama Concha. Pues sí, mi favorita. Me encanta. Conos. Iconos. Bueno, pues a ver un poquinho que tamén dicir que había bastante xente que tamén dicía algo como flamingos ou tamén Camaleón Vintage, estas tiendas de vintage. Estás vendo que a xente agora como que utiliza máis prendas de segunda man ou vintage, que tamén había unha nena que dicía esto es de mi madre, esto de mi abuela, total. non sei qué. Que che parece eso? Sí, ahora, polo que estes últimos anos, como que cada vez se estuvo poñendo máis en auxe o rollo de comprar en tiendas de segunda man, coller a roupa de teus pais, tal, que eu é algo que fai anos ou así, pois nunca lle escoitaba a nadie. Tamén igual pode ser por o sitio onde estaba, ou porque era máis pequeno ou así, pero
Ahora sí que noto que literalmente moitísima xente, prácticamente toda da que me rodeo así, compra de segunda man, allí que non sea todo de segunda man, pois moitas cousas de seu pai, de súa nai, de súa abuela, de súa abuela, pareceme genial. O sea, Verdad? eu encántame, eu comprar de segunda man, eu só compro de segunda man casi. Sí. Só algunha cousa puntual, Inditex, Sí. os calcetins, un top de Vesca que vexa bonito ou Sí. así, pero eso, a tope con la movida. Non, iba a dicir que mi maior vicio é ver vídeos en TikTok de hauls de segunda mano. Xa. Todo pa autotorturarme, porque aquí non hai casi tiendas de segunda mano, tío. Realmente, mercadillos e tal, e todo eso non hai casi. Entonces, Ou senón aquí din, mercadillo é a feira. Eu como, yes, Sí. moi bien. Pero que a feira aquí non vin eu... No. En Claro. Carballo, polo menos non hai esta roupa. Claro, sí, o sea, a feira máis aquí é como, pois, Hai patacas. tiendiña, sí, patacas, ou vas comprar as brajas, ou os calcetins, pero non hai así roupa tal. E además tamén eu penso que aquí, bueno, ahora temos o Universo Vinted, que está genial, Ai, pero esa é outra, sí, sí. desto falamos, ahora vamos. Me tires de la Pero- lengua, porque... Pero, por exemplo, as tiendas vintage que hai en Santiago, hai algunhas que están moi ben, que teñen cousas chulas, pero son algo carotas para mi dinero, en mi bolsillo. Para No el de puedo. todo el mundo. Sí, é que Eu quero dicir unha cousa, sempre distingo entre dous tipos de tiendas vintage. Están as típicas tiendas vintage, que son cousas a 2 euros, todo aí en plan a montón, Humana. todo tal. Humana, ojalá ter humanas aquí, tío, ojalá. Dijo. Sin pillar sarna, pero... Eso es secundario. miña amiga colleu Nada. sarna en Todos- Madrid. Daños colaterales. Sí, Sí, pillou colleu- sarna. Bueno, inciso, miña amiga este ano tuvo sarna, te quiero, sabes quen eres, non vou dicir o seu nome por si acaso. No, claro. Pero, Protección de datos. o sea, todo ben, protección de datos, todo ben, non lle pasou nada, tomou a medicina, pero ela como, Joder, si fui que por medo. probar roupa, non sei se fora no Zara ou algo así en Madrid, Que porque bien. como moita xente a probar Joder. roupa, eu como, gracias Por eso nunca te probas a avisarme. roupa nunha tienda. Eu probo Hostia, siempre. Eu nunca, lo Eu odio. sempre. Os probadores los odio. Eu sí, tía, eu E aparte, sempre hai colas. Sí, pero eu levar unha peza, o sea, unha prenda para casa sin saber se me senta ben, yo no puedo hacer eso. Pois eu levo e probo na casa e logo la devuelvo. Bueno, porque vives ao lado de Santiago, chica, non todas podemos facer Chica, eso. pero bueno, non estou de acuerdo. Centrica. Bueno, antes de continuar temos que mencionar o marco desta semana, a foto, que esta semana decidimos poñer o fantabuloso armario de Hannah Montana. Unha ronda de aplausos, por favor. Amamos a Hannah Montana, literalmente un icono. Fashion icon. Sí. Que pensas, Sí. acordaste de ver a serie, acordaste deste armario? Claro, como acordo de ver a 6, ainda vexo ahora. Digo. O sea, Hannah Montana gustábame moito. Tamén, sí, he de decir que tamén era moito de Raven. Oh. Raven pareceme moito máis icono da moda que a Hannah Sí, Montana, sí, é decir. é verdad. Hannah Montana é un icono en sí. Hannah Montana é un icono en sí. Pero Raven es que la amo muchísimo. É que era genial. Eses outfits era, o sea, era literalmente diseñadora. I know. Que despois foi de becaria para Dona Cabona, bueno. E a que era icono tamén de la moda era dos magos de Waverly Place. Harper chamábase, Harper, creo. claro. Harper, tío. Harper era increíble. Ese era increíble, O tío. outfit de rotuladores. Estaba pensando en Había un de patitos de goma. Sí. Un vestido. Era Ese sí que é un icono. genial, era genial. Ela é camp. Ella es Sí, camp en ella es esencia. la definición de camp. Literalmente. É que ás veces eu penso e digo, buah, é que Disney Channel dou unos, bueno, Nickelodeon tamén, pero sobre todo Disney Channel tan bo contido de moda para os nosos cerebros de pequeñitos, Muy fuerte. sobre todo vivindo na época dos 2000, que era como color, rosa, lentejuelas brillantes, e cosas así, encántame. E o armario de Hannah Montana, ti algunha vez soñaches con ter ese armario? Sigo soñando. Ojalá. Mira, é máis grande que a miña habitación inteira, ese armario. É gira. O sea, ojalá. Automatizado, increíble. Es Mi una sueño. adelantada a su tiempo. Sí, era. Vamos a volver ao de segunda mano. Fast fashion, segunda mano, non sei que. Cales son as túas vías normalmente para conseguir roupa de segunda mano? Pois ir a mercadillos, rastros tienes de segunda man, o sea, físicas, e senón Vinted. Que por Vinted teño comprado non moito, pero bueno, algo así. Estas botas, por exemplo, unhas botas cowboy e cousiñas así. Pero sí que tiendas vintage online, sí que non conozco tantas. Hainas, pero non conozco tantas. Non suelo... Pero eso, ir a
Eso, ao Rastro Reto, non sei que, a Mercadillo de Monte Alto, non sei que, ou así. Tal cual. Tío, o malo do Vinted, o sea, Vinted é un paraíso. Sí. En Vinted podes tirar tranquilamente 5 horas mirando cousas e non te cansas. Non me Pero canso. para min ten un problemita que son os gastos de envío, tío. A min, sinceramente, Antes era mellor. jódenme bastante, Antes non era tanto, porque eu acórdome fai 2 anos así, comprar algunhas cousas ou vender, é que non foran tantos gastos, €1 e tal. Agora compras... Son como 2, 3, Sí, non me acordo. casi Como compras, 3 euros. como compras a Francia, son 4 euros. Ai, as francesas. As francesas las odio. Las odio, tío. Vamos As a ver, mellores son se as teño algo a italianas. 5 euros, non me regatees a €1. Xa. Cariño, que por €1 non me compensa ni ir Amor, levar o paquete, es que tío. literalmente. Por €1 regalo, te quero decir. Sí. A mí unha vez, un tipo de Vinted, iba a comprar quería ir comprar as Moon Boots, que son as que teño ahora, que ao final que as comprei. Unha francesa moi ben, Esa francesa non me tipo Bueno, tic, esa francesa ben. Dixen, bueno, dixo que mo enviabas a semana, tal. Pasaron os días, tal. E dixen, como va? Lo siento, es que no tuve tiempo, es que tengo a mi gato enfermo, tal. Ai, bueno, pues que se mellore, tal. Pues cando envíe xa me avisas, tal. Pasan días outra vez. Entonces digo, oye, ¿cómo va? Lo siento, es que tengo muchos problemas, mi gato se ha muerto, no sé qué. Mira, a mí no me vaciles. Enviamos Me cojo el coño, o sea, realmente estaban poniendo excusas, o sea, ¿para qué as vendes? Non Ya. vas a Si non ir. nos mandan. Eu non me creo que o gato lle morrera, ni Ya. que teña tantos problemas. Eu tampouco. Estamos tiña moitos problemas. E además, se che pasa iso, cancela. O sea, pódelo facer, sabes? Podes cancelar, non sei que. Ou avísame, Lo que querían mira. era... Pues non sei para qué, porque se nos envíes te volvemos cartos. Claro, que sí, tal? pero... É unha cosa que non non entendo, sei. pero... Vendiches algunha vez por Vinted, César? Non, nunca vendín. No? Recito, non sei nin como se fai. É super É fácil. facilísimo. Eu vendín Todo solo mundo di, pero- super poucas cousas, a verdad. Creo que uns tacóns da miña nai de fai muitísimo tempo, tal. Eu últimamente é a miña fuente de ingresos, non me Oh, escondas. sí, é Non como teño fas, empezado. Eu por Vinted vendo un montón de cousas. Eu Pasa non que as vendo son tiradas de capaz. precio porque as quero sacar de diante, sabes? Porque ocupan un sitio na casa e Mira, esas cosas, eu pero... teño unha funda de nórdico. De Teño unha leopardo? funda de nórdico. No, é fea. Bueno, non é fea, é moi bonita e do meu Vinted. Os dejo el link en la descripción. Publi. No, é unha funda de nórdico do Primark que comprei, pero ao final non a estou usando. É tan novísima e puxena pois, polo precio, porque non quero Perder cartos. perder cartos. E puxenlle todos os hashtags que existen na historia. Ningún favorito, macho. Ah, é que son moi é que aleatorio. que parece que tens que vender as cousas tiradas, e Sí, non... sí, é super aleatorio. No, pero que eu despois vexo xente que vende as cousas carísimas e revende a ver. as movidas de Zara que se fan virales e todo isto carísimos. Eu que teño todo a 3 duros, literalmente, tío. E non hai maneira. Pero bueno, é un pouco aleatorio, porque é o que dis, tío. En Xa. plan, ao mellor unha cousa non ten ningún favorito e de repente outra ten 50 favoritos e ainda así nadie cho compra e, en fin, un pouco aleatorio. Fui levar un paquete antes de vir para aquí, de feito. Dilo. Wow. Se falando de roupa de cama, non terás no teu Vinted, xa que tes un nórdico, non terás a funda esta para cubrir o colchón? Así de casualidade. Esa estou unha Faiche falta unha usando. cesta. É que me fai falta. Tía. Claro, porque me caí lotite na miña Espera, e traspasou a funda e agora teño colchón cun chisme durísimo de lotite. En serio? E, Pero como eu pasou quero eso? unha fianza do piso. Como, podes nos explicar por que tes lotite na cara? Aí story time. Estaba pegando as crocs de plataforma que teño porque se me rompiu a asa, como son de AliExpress, destas de non sei que material. Estaba espejando e non sei por que razón está pegando na habitación. Non sei como chegou a lotite á miña cama, pero eu sei que se vertiu o lotite na miña cama, pero un cacho igual así, Ostras. E claro, entonces automáticamente collín, quiteno de aí non sei que, despois levantei, non vin que estaba pegado ao colchón, tirei da funda e rompí o colchón tamén. Oi, tío, non se rompeu, non? Entonces voulle dar a volta e vou puñerlle unha Funda. funda. Tía. lávate as manos O e hasta peor é logo. que tamén me caí na estantería, entón xa estaba manchada de blanco. E na mesa do salón tamén. Pero eso xa foi o ano pasado. A ver, non compres máis Loctite. Non debería. Non deberías. Sacando. Está sendo peligroso. Eu a funda que teño é ou do Ikea ou do Primark, non sei de onde, pero dun dos dous sitios. Baratísima, creo que me valeu 3 euros, 4 euros. Aí vou. Mira. Se non esta a miña nai na casa, pero... Tamén, sempre hai que mirar antes na casa. Sí, É como sí, a sí. roupa, como... Se queres unha Seguro que no blazer. fallado tes algunha. Oh,
No meu fallado teño, non sei o que teño, pero disfraces teño un montón, por exemplo, de carnavales. Sí. Un montón. E roupa que non sei, tampouco é que non son desa mítica xente que ten familia que pode ser dar roupa super chula, a verdad. Xa, eu, Non te creas. a verdade é que, sí que, por exemplo, teño unha amiga que ten todas as camisas que tiño o pai, e máis todas as camisas que tiña a nai, e vestidos e tal. Eu a verdade é que sí que teño cousas chulas, pero non sei, non acabo de ver, pero ela levas cun estilazo e tal. Encántame, a verdade. E además Sí, creo que eso é dá gran moitísima parte da- personalidade, todo, é como, que guai, isto poñía a miña abuela nos anos, Tal cual. eu que sei, cando Franco ainda vivía, sabes? É como, vale. Soy yo, o sea, eu literalmente arrasei cos armarios de toda a miña familia, en plan, pero de meus abuelos, de miña nai, de meu pai, en plan, de todo o mundo. E, tío, é roupa gratis Literal. e chulísima. Como a que topas na basura. Atopei outro día en Calle San Andrés, en riba, bueno, topou na Nacho, eu estaba, comunicoumo. Estaba pousada muchos. en riba do contenedor, unha chaqueta de pelo naranja, Que dis? pero naranja. Naranja, increíble. Que fuerte. Leveina para lavar e ahora Estaba sí. todo ben, ¿no? Todo ben. Estaba un pouco ruído por algún lado, pero Buah. No se ve. minucias. Tío, pero como atopei roupa no... A en mí plan, tampouco me no. pasou. Era a primeira cousa que atopara Hai na basura. xente que nos sitios onde viven ricos sí que é verdad que tira xa non só roupa, pero un montón de cousas. Ai, é que este Que te iPad é quis de Flores. fai 2 anos, non me va. Sabes, son cousas así. a Well. verdad. Nunca Pues habrá probara. que irme as papeleras de Juan Flores e de Zonas Pijas. Apunta. Xa temos Por si pasatiempo acaso. para el verano. Digo, Literalmente. Bueno, pois xa quedamos falando así un poquinho de vintage. Imos poñer o noso seguinte corte que falamos con Felipe, que é o chico que leva a tienda de Camaleón Vintage aquí en Santiago, que a verdad é super chula e de comprar vale moito e tal. pues nunca fun, a ver se vou, Pois agora están nun novo sitio, enfrente... sí? Sí, porque antes estaban na calle Hórreo, creo, Sí. e agora No, están... estaba en Rosalía. Pois pode ser que tuveran a da hora está na Rosalía, eso. Ah, vale, Claro. pero... Ah, vale. Claro, antes estaban noutro, o sea, antes digo Fai en tempo. primeiro, o sea, Vale, cando vale. nós estábamos en primeiro, acórdome que entraron a vez, estaba moi guai, pero era como moito caos, pero ahora teñen todo super ordenado, super guai. é Por moi si alguén nos guai. ubica, está literalmente enfrente do callejón da Conchi Sí. ou ao lado do kebab. Sí, enfrente do Calcao. Sí. Vale. Bueno, Quedei Santiago, como estaba. language e tal. Non pasa nada. non pasa Falamos, algunhas de nós, pois eso, fixamos unha mini entrevista para saber máis ou menos como era o tema da roupa vintage. Imos vos dicir agora. Cando empezamos en 2018 xa estaba bastante, o sea, non era o mesmo que antes, non? Ese crecemento que houve desde 2014 ou así non foi tan grande, pero sí que é verdade que cada vez máis xente se anima a comprar de segunda man. Sí que vexo que cada vez compra roupa de segunda man persoas de idades máis avanzadas, por así dicilo. Refírome que cando eu empecé non contaba con venderlle roupa a persoas de 70 anos. E agora sí que hai moitos, pois esos señores e señoras que se animan. Sí que hai moita xente que se nota ademais cando ven, que sí que o que lle importa é ese punto un pouco máis ecoloxista de toda a segunda man, pero sí que é verdade que tamén o auxe da segunda man penso que é sobre todo por un pouco máis por moda. Que pensas? A ver, sí que é verdad que parece un pouco fuerte rollo que a xente así máis maior ou así compre vintage, pero se eu penso, cando teño ido ao reto así, vin a moita xente, moitas señoras e así, comprar dali no mercadillo e así, que ao fin e ao cabo, a ver, o sea, é lógico, o sea, está generalmente máis barata en mercadillos así, despois en outras Sí. tiendas que compraron máis barato e revenden carísimo, aí, Xa. pero aí xa non vexo tanta señora. Sí, Pero sí, é máis barata, a roupa xa usada, o sea que, pois, seguramente de mellor calidad que a que fan agora, nun, pois eso, máis sostenible, menos contaminación, e, pois, Claro. a ver, é unha decisión lógica, sabes, se te paras a pensar. É que realmente eu creo que a moda tamén, porque bueno, é unha moda ahora mismo, o tema de Sí, comprar segunda entre a mão xente tal. máis nova, creo que sí. Sí. Tamén. Eu creo que veu Pero unha moda boa. efectivamente, polo menos. claro. Eu creo que veu un pouco polo tema de sostenibilidade, todo isto, non? Porque ao final, bueno, fast fashion, La pregunta. Inditex e sus primos hermanos, que opinas de eso, César? Samur. Non sei, é que
hai moitas cousas mal, xa basicamente non son ningún experto no tema nin nada, pero a explotación que hai, a cantidad de contaminación e de recursos que fan e que utilizan e de emisións de gases e eso que producen e a crearche a necesidade constante de cada semana e se che renovan xa ven con novas coleccións e crearche a necesidade de comprala. E ao final eso pues, non é bo para nadie. Bueno, é bo para Mancio, pero solamente. Para 3 personas. Nin pos traballadores, que ahora houve varias huelgas de dependientes e dependientes de Inditex e así, porque non lles pagan o suficiente, que me parece increíble, o sea, te quero decir, esa Mancio Ortega. Para pajarlles tes. Dijo Claro, eu, sí, ya puta jana, pues mija. Si una persona no puede tener una empresa, que le quiten la empresa. Literal. Pero que, ademais, é o que dicías ti antes de que esa sensación de esta tendencia, siguiente tendencia. Levas los mechóns aquí rubios? Esa é moi 2019-2020. Multiplícate por 0. Sí, literalmente. Ahora tens que poñer os pantalones así. Ahora levas así. Ahora ten Q. Ahora non teñas Q. Ahora fai isto. Ahora fai outro. Como... No, o que eu penso, esta é a miña opinión xa non é algo contrastado ni nada, pero que vale moitísimo máis a pena ver o que che gusta a ti e o que vale pois, para o teu corpo e como te sintes cómoda e tirar con eso, porque ao final moita xente que ao mellor ou famosas que consideramos iconos, máis que ser iconos de belleza ou de fashion ou do que sea, simplemente sigan as tendencias, é como a min gustame máis ver unha persona igual a un nivel máis elevado. Claro, a min claro. A min basicamente, por exemplo, sigo a ti ou tamén a outros que fan contido en TikTok ou nas redes, o que me gusta é ver que teñen unha personalidade, que se visten dunha forma porque lles gusta todo eso. Estilo propio. Claro, ti que pensas desto das tendencias, pensas que están se movendo moi rápido. A ver, sí que é verdad que, pues, a ver, a moda obviamente é cíclica tal e todo volve, pero sí que, sobre todo nas tiendas da fast fashion, así é unha cousa nova tras outra, igual que cada semana cambian xa unha sección ou escaparate ou así, con cousas novas e así. E ao fin e ao cabo, eu, por exemplo, sí que igual, eu sí que se vexo unha tendencia que me gusta ou así, e a sigo, pois sigo a tal, pero ao fin, o sea, é inevitable que non lle dé o meu toque, ou que ao final leve ao meu terreno ou a combine como queira, sabes? Ainda que siga un pouco, ou tamén por épocas, hai días igual que me apetece ir máis, non sei, máis na tendencia que hai hoxe ou así, por non por nada, porque sí, outros días que non. Non sei, un pouco así é. Eu cando compro roupa, moitas veces xa non miro nin, o sea, probo tal, pero ainda que non sei o que máis me favoreza para o meu tipo de corpo, así que é un pouco tontería. Ainda que non sei o que máis me favorece ou así, se me gusta compro igual, en plan, dime, isto quedache como unha patada no cu, xa, pero que increíble, tal. É como, déxame vivir a miña fantasía. Claro, non sei canto ao meu favor xoga, pero é o que fago. Claro, é que isto tamén é a movida de só te podes poñer o que che queda ben, en plan, según ciertos cánones. Según tu tipo de cuerpo, tienes cuerpo de pirámide invertida, de pera, de que fruta eres? Exacto, é en plan, bueno, a ver, poñerei o que me dé a gana, empezando por aí. O que dicías ti, tampouco me parece que sexa malo, evidentemente, seguir as tendencias. Quero dicir, se algo me gusta, me lo compro e xa está, sabes? Pero sí que é verdad que hai personas, o sea, e aparte desde as propias tiendas che meten esa presión, ¿no? De estar constantemente comprándote cousas novas, porque se non, pues, estás pasado de moda. Claro, a ver. Eu creo que o problema non é seguir tendencias ou que che guste algo que está de moda ahora ou o que sea. É o que dicías ti, a moda é cíclica, sabes? Isto é normal. Eu penso que o problema é cando solo te centras en ter bo estilo cando sigues as tendencias. Sabes, como dicir... O sea, non ter estilo. Claro, basicamente, facer sinónimo de estilo, seguir tendencia. Cando eu non creo eso. E que vou non dicir, cando entrou o Y2K, os anos 2000, eu estou a full porque me encantaba, sabes? Pero como que xa tiña... Que este chándal, por favor. Muchas gracias. Es unha chita que él. H&M, chicas, no tenemos money para Juicy. Ojalá. Bueno, en 20 das veces... Bueno, pero hai que indagar. Pero sí que é verdad que eso... Bueno, xa non sei que estaba dicindo, pero basicamente... Eso. Yo sí que estabas diciendo todo. Estaban falando de...
do Eso, do estilo. que non teñen estilo. Das tendencias. Esas. E a hora de unha persona pues, empezar a ter o seu propio estilo, que diga, vale, pues quero empezar a vestir desta forma porque me gusta máis, ou eu que sei, se sigues a unha... Por exemplo, siguente a ti, imagínate, non? E di, vale, encántame o seu estilo, gustaríame pues, ter un estilo moito máis propio. Como dirías que unha persona pode empezar a ir un poquinho máis alá de poñer o mismo top sempre, a mesma falda sempre, ou ir un poquinho igual que as súas amigas e dicir, pois non, gustan moitos colores, vou poñer uns brillantes hoxe. Como dirías, ou que lle dirías a unha persona que di, vale, ahora mismo quero empezar a pensar máis neso? A ver, eu creo que é complicado empezar porque a base de poder vestir co que ti queiras é que che dé igual o que opino o resto. Entón, tens que partir esa base de que tens que traballar moito en ti, na tua autoestima, tal, pa... que non é que eu teño unha autoestima por las nubes, para nada, pero eso, tens que traballar neso para poder como despegarte da opinión da xente e decir, bueno, realmente que é o que eu quero levar, sabes? É o que me gusta, sabes? Non sei, que categoría quero servir hoxe, sabes? Yes. Entonces, a partir de aí, pues xa vas... Cando eres un pouco máis independiente da opinión do resto, xa podes ir mirando o que máis te gusta, probando, ir mezclando, sabes? E ao final, pues vas dirigíndote un pouco Sí, ¿no? Hacia onde queres ir, ¿no? Claro. É que sabes que pasa? Que eu creo que, por exemplo, é moi difícil en... Claro, ao final todo isto depende de do que dirán. Sí. Sabes? É todo eso. Efectivamente. Entonces, que pasa? Que o millor con 20 anos dache igual, sabes? E diste, bueno, pues sin más. Pero con 14 anos, con 15 anos, adolescencia... Claro, a mí parece unha movida, sabes? Porque diste... No, o sea, destaca ti, sabes? Destaca ti, atrévete ti, sabes? Destacar. Literal. O sea, xa con 20 ainda é... No, claro, evidentemente. Pero con 14... Con 14 era un terror. Sí. Un terror. É que, pero bueno. Por exemplo, a ti non che pasa que a veces sales á calle e diste... hoy la gente me va a mirar. Sí, O sea, tens que salir como preparado psicológicamente para sair pola porta da casa, porque eu hai días que non teño energía mental para aguantar esas cousas, entonces pues igual non vou tan estrafalaria. Sí, claro. Pero é un trabajo, un esforzo mental, Sí. Eu espero... Perdón, Leila. No, iba a preguntar se che pasou algunha vez que alguén che dixo algo... Sí. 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 No concerto de Batllal, en Betanzos. Estás de... Aí tes licencia para levar o que che de a Jana, Digo, un Batllal, de verdade. Aí debería ir desnudo, pero bueno. Claro. Digo. Levei, pues nada, un sombrero de vaquero rosa con plumas, un top así de encaixe blanco, uns pantalóns tiro baixo morados, tal, porque iba a ver a Batllal, te quero decir. Pero claro, acabar o concerto, depois tú vamos por Betanzos por aí, xa aparte do concerto, por Betanzos, por aí, que se nos pega un tipo, literalmente. O sea, iba con unha amiga, casi temos trifulca, Non me acordo como empezou, pero obviamente era por como iba, porque me gritara, pues non sei, maricón ou algo así, lo de siempre. Sí, pues, miradas pola calle, así, cuchicheos, tal, non sei que. Teñme sacado fotos, rollo, un día estaba no puto McDonald's de Vigo, de puto de Vigo, iba a decir Vialla, ou Vialla. Mira, non sei, non encontraba de Vigo. Non encontraba de Vigo, deixadme en paz. Estaba no McDonald's, estaba salindo con a miña bandexa, a vexo, levaba un balaclava de blanco con pelito dun forma de conexo. Yeah. E unhas gafas. Eu vincho, como vexo, sei cal dis. Pois literalmente vi unha tipa así. Joder. Así, literalmente, seguíndome. Eu, en plan, pero... Señora, oye, igual che estaba sacando unha foto para as típicas cuentas estas que hai, en plan... Sí, Galicia sin Galicia. Hai que decir... Seguramente. Seguro que sí. De hecho. É que, por exemplo, eu cando vexo a unha persona como con super estilo... Por exemplo, eu se te vexo tipo na calle diría a miñas amigas, mira de que guai ese chico, mira de que guai, non sei que. Eu teño ese dilema tamén, en plan, de cando vexo a alguén super vestido, igual me quedo mirando, pero non a mal. Claro. Pero non quero que o toma mal, entonces... A mí pasoume outro día que estaba con Iria, estábamos tomando algo, vimos a un chaval que tiña un abrigo de pelo, básicamente casi como aquel, super grande, non sei que. Eu quedei como mirando para ele e dixen, espero que non pensa que estou juzgando nada, porque moitas veces é máis ben como, encantaría me vestir tal cual. así. I'm gay too. Yeah. Tal cual.
Pero eu creo que tamén moitas veces o que dicías ti en plan de a presión polo que dirán, tal, non sei que, dicir, vale, pasa de todo, tal. Claro, cando son persoas externas que te miran pola calle, che sacan fotos, tal, non sei que, obviamente no momento jódeche, pero diste, bueno, mira, paso, xa está. Pero claro, cando son persoas do teu entorno, véase tu familia, amigos, incluso, que sexa, isto xa se ve de outra forma, non? Porque, claro. Sí. Tes que, o sea, por exemplo, na tua familia ves que... A ver, eu cando empecé eso, a vestir un pouco máis diferente, entre comillas diferente, quero decir. Sí. Tampouco era... Nos entendemos. Pero claro, estaba en Carballo, tal, entonces igual me arreglaba así para salir, igual me maquillaba algo, tal, non sei que. E claro, o sea, meus pais xa me tiñan dito rollo comentarios, rollo, ese pantalón é feísimo, que non sei canto, ou cosas así, non rollo, non te salir así de casa e tal, pero rollo, comentarios que diste non ayudan. Entonces eu que facía era, igual se me ia buscar a miña casa para baixarme ou así para Carballo, eu estaba na miña habitación, preparaba a malita, non sei que, e baixaba, cando estaba aí o coche, baixaba polas escaleras, tal, chao. Correndo. Para que non tivera tempo a verme. Non me vexan. Claro, porque non me vexan. Ese é un pouco o meu mecanismo, así, pero sí que me daba como moita vergonza, igual se levaba as uñas pintadas ou así, ou algo máis diferente, pois, así. E cos amigos, pois, fun cambiando o grupo de amigos porque, o sea, non é sostenible. Pero eso tamén está ben, porque cando fas outros amigos é como escoitas música nova, vistes de forma distinta. Claro, o sea, non é nada malo. Non vas, o sea, é moi difícil que estés cos mesmos amigos de cando tiñas 3 anos, sabes? O sea, e des tirar por sitios distintos, véase gustos ou lo que sea. Ou se son fascistas ou non. Digo. Importante. Tío, o que dicías ti tamén de cando estabas en Carballo e tal, non sei que, eu creo que este é un factor moi determinante, porque eu a mellor vou por Madrid ou por Barcelona e vou como me dá a gana, e pasas desapercibido, sabes? Porque hai moita máis xente, máis alternativa, que mo queiras chamalo, pero vives nunha aldea, sabes? As señoras, as túas veciñas, digamos que non van a estar moi de acordo con tus outfits, non lles van a gustar. Isto xa sabes, entonces eu creo que tamén moitas veces é un factor para dicir, vale, pois non me vou a poñer X cousa porque, bueno, o entorno non é o máis adecuado. Xa, o sea, non sei, é complicado, o sea, ao fin e ao cabo, pois sempre hai esa fama de que nos pobres, nas aldeas así, como que se fala de todo tal, pero a ver, ao final pois creo que é un pouco un cúmulo de entre a xente que vive onde a túa, o sea, cerca a túa, máis, pois igual, se vives nun pueblo, ou sino no rural, que son de Covas, ti quero decir, vive no medio do monte. Pero, a ver... Eu tamén. Como que costa máis, pero ao final, pois, non sei, se un pouco se te a suerte, pois acabas, non sei, como avanzando, sabe, abríndote, descubríndote. Pero sí que creo que o rollo salir do sitio onde vives sí que é moi determinante tamén, pois a hora de amistades que tamén te levan, tamén repercuten no teu estilo, ao fin e ao cabo. Xente que ves por aí, pois mentalidade ou que sea. Eu teño que admitir que cando vin, o sea, sempre foi un pouco estrafalaria, verdad? Pero unha vez que vin a Santiago sí que era como, guai, pois para salir vou intentar poñer isto de lentejuela, sabes, como vou intentar salir un pouco máis para lá, porque sobre todo, pois, se vas por zona bella ou aquí en Santiago, é como que a nadie lle importa, o sea, ao final hai que chegar a un punto de realización de darte cuenta e decir, a nadie lle importa. Todos somos tan egoístas en centrarnos que pensan de min, que ao final nadie lle importa. Además, eu polo menos creo, ao mellor sin querer, nunca cruzou unha persona por diante miña e dixen, Dios mío, que mal vestido, sabes, o sea, nunca pensei, sempre, se me fijo como, ostra, gústame ese collar, ou gústame tal. Sí, pero ti na tua cabeza pensas, este que me acaba de mirar, seguro que está pensando que aquí pintas leos. El libre saboteu. Sí, tal cual. Sí. RuPaul, te amo, desde aquí. To the moon. Esta tiña que ser a nosa canción de cerrar. Sería increíble. Próxima temporada, chicas. Apuntar. Hai que apuntar. Pero bueno, así un poquinho para acabar, queríamos che preguntar se tes algunha predición das tendencias que vai haber este ano, xa, porque estamos grabando aquí a principios de ano para saber
que pensas que vai vir ou que está salindo ahora de moda, que che gusta, algunha tendencia? Non sei, a verdade é que non teño puta idea, pero sí que agora vexo que se está mezclando moito o rollo sport, rollo montaño, así, bueno, levándose eso e mezclándose con cousas que igual non son para nada do estilo, para nada sport, rollo con camisas ou así. Está guai, o sea, é cousas que igual non pensabas, pero Claro. mira, estas así, Sí. monas, tal. Falamos antes dos anos 2000, estás Sí, a favor, en sí, contra? sí. A mí encantoume. O sea, eu os anos 2000, pues, a ver, nacindo en 2002, pues mira, era pequeno, tampouco me pillaron tanto, pilloume máis o 2010. Pero agora xa estou pillado. O que non pillei antes, estou non pillando agora. Claro. O sea, eso sí que me encanta. Así, o sea, xa empezou e fai uns meses, tal, e sigue, hai que siga Sí. moito máis. En mi opinión, va. E despois, algo así que cree que vaya a vir, pues... Es mira que eu teño pensado, en plan, que se levará, pero agora non se me va a cabeza. Ti, Leila, vamos pensar todos. Vamos pensar en común. Tal. É que a verdad, o único que se me ocurre é que indo co dos anos 2000 a xente está como aterrorizada porque veñan os pantalóns de tiro baixo. Eu creo que Xa non están, tan. xa están. Xa levan estando, Claro, hai xente que di, Dios, estou aterrorizada, como, non nos tens que poñer Creo primeiro que, de todo. creo que van a volver os pitillo. É que agora está no. vindo 2010 e me Sí. niego. É que me 2010, niego a levar honestamente, un a peor parca moda verde. que existe, la odio. É feísima. Dios, turquesa, joyería, o sea, joyería. Os bigotes. Os bigotes. Ai, os mostachos. As Panamá. O sea, cai. No, eu ainda Non teño as forma. miñas, Que volvan que as vendo por 20, tío, que seguro que me dá unha Vayas pasta. vendendo porque eso va a ser revalorizando, va subindo Buah. o precio. Cando este en Podes poñer. auge, xa as tiñas aí. Uf, ponos piñer. De feito, témolo falado coas miñas amigas e así, rollo, que din que a nosa esta moda parece tan horrible a dos 2010 porque a vivimos. Sí. Igual a xente que viviu a moda dos 2000 no seu auge, igual ahora tamén lle parece Sí. horrible. A ver, Eso é verdad. Así que ten sentido. Sí, pero tampouco é igual, porque é verdad que nos 2000 sí que había algunhas cousas que decías. Sí, "Ah, ok, ahora é eso como non todo me máis Leggings con do 2000, bailarinas. pero un pouco actualizado con máis Sí, monos, sabes? claro, Non era puro, que hai moitas cousas que son puro 2000, Sí, pero sí, sí, moitas sí. as que se venden fast fashion non son puro Xa, 2000, non, obviamente. ni de coña. Ten que estar un pouco adaptadas a ahora, porque senón, sin igual se asusta. Ya, sí, sí, sí. Pues nada, esperemos que non volvamos 2010. Sí. Por favor. Recemos Que se para que salten non esa volvan. época. Aí está, sí, volvemos, o que sei, outra vez aos 2020 nos 2040, amigo. Eso. Por ejemplo. Bueno, pues moitísimas gracias por falar hoxe con nós, foi un placer Gracias a vos terte por aquí. invitarme. Obviamente. Esperamos que pasaras Encantadísimo. moi ben aquí. Claro, Sí, sí. super ben. Estou nervioso, Pero bueno, ao Ai. final ben. Moi ben, alegramos. Charla de amigas. Claro, Digo. aquí o noso podcast sempre vai ser charla de amigas. Sí. E bueno, Confi. sí, moitas gracias a todos por escuitarnos. Xa volvemos eso dentro de 2 semanas. E acordadesvos de seguirnos nas nosas redes. Algo que decir, Leila? Nada, que espero que o pasado ben vendros tamén. E nos vemos. Chao. Chao. Bye. Bye.